Carmela Silva podería volver a presidir a Deputación de Pontevedra. Así o propuso esta tarde o secretario xeral do Partido Socialista tras a reunión que mantivo a Executiva Provincial da Corporación. Esta dirección provincial ven de aprobar a seu candidato, a súa candidata, a presidir a Diputación de Pontevedra. E por unanimidade e por aclamación, esta dirección provincial vai a propoñer a compañeira Carmela Silva a que volva a presidir a Diputación de Pontevedra por 4 anos máis. Esta decisión terá que ser ratificada o vindeiro 17 de xuño polo Comité Provincial, mentres o Partido Socialista fixo esta tarde unha valoración dos resultados acadados o pasado 26 de maio, uns resultados que situaron a PSDG como primeira forza na provincia. A verdade é que é un dato abrumador o do Partido Socialista, porque nestes momentos, nunha población por enriba na provincia de Pontevedra dos 941.772 habitantes, van a ter gobernos de progreso 693.262 mulleres e homes da provincia de Pontevedra. O secretario xeral tamén quiso manifestar a intención do partido de dialogar coas diferentes corporacións de esquerda para conseguir un goberno progresista naqueles concellos onde non se conseguiu a maioría absoluta. A reflexión do Partido Popular non é unha reflexión de un caso puntual, non se lle pode botar as culpas a unha sola candidata, senón a política xeral que levou a cabo o Partido Popular de castigo á ciudadanía, de recesión en dereitos, de recortes prolongados á ciudadanía e, sobre todo, de maltrato tamén á ciudadanía e de desprecio aos rivales. O Partido Socialista aproveitou tamén a reunión para valorar a mala campaña que, segundo eles, realizaron os populares na provincia. Mais que nunca queremos que hai que dialogar. Este resultado nos fai ser a esta dirección provincial máis humildes que nunca e tendemos pontes a todos os partidos políticos e vamos a falar porque en política e en democracia así o marcan as normas, vamos a falar absolutamente con todos os partidos que estén dentro do marco democrático. Os socialistas conseguiron 11 maiorías absolutas e 4 relativas, alcanzando o 38% dos votos na provincia. Os datos que, segundo o secretario xeral, foron froitos do traballo e do esforzo realizados nos últimos meses por todos os membros do partido.